Máis de medio millar de persoas se concentraron en Pontevedra para rexeitar o machismo institucional e solicitar a dimisión do alcalde de Vilanova tras referirse á presidenta da Deputación como a chacha para todo do alcalde de Vigo. Queremos decirlle a persoas como Gonzalo Durán que as mulleres que participamos nos postos de representación, no activismo ou vida pública, chegamos para quedarnos. Que conductas como a súa non nos intimidan. Ao contrario, reafirman a necesidade de máis feminismo e de máis mulleres nas institucións. Alcaldes e representantes dos gobernos locais de alo menos 15 municipios gobernados polo PSOE e o BNG, tamén concelleiros da oposición socialistas e nacionalistas, así como o secretario xeral do PSDG tamén asistiron a esta concentración. Nun comunicado lido neste acto denunciaron que lonxe de arrepentirse, Gonzalo Durán reafirmouse nas súas declaracións, algo que en política, dixeron, non se debe de permitir. Parece que é necesario explicarlle a Gonzalo Durán que a linguaxe nunca é inocente e que está impregnada do heteropatriarcado. Polo tanto, o que para él é un simple modismo é, en realidade, un modismo machista. Sobre todo, como feministas que somos, queremos reivindicar a dignidade dos coidados e de todas as tarefas asociadas a este. A presidenta da Deputación evitou asistir a esta concentración onde sí que estiveron presentes a súa nai e a súa irmá. Un acto onde se insistiu na necesidade de botar fora das nosas vidas o machismo. Unha concentración que, tal como dixo a presidenta en declaracións pola mañá, non foi convocada para defender a súa honorabilidade, senón a dignidade de tantas mulleres invisibilizadas que non teñen o altavoz que ela ten dado o seu posto de traballo.